fin de semana hai un planazo, pero grandísimo. Ti sabes cal é? Home, non vou saber. A ver. Pero confírmamo ti, por si acaso. Ai, non vai a ser, non. A festa do queixo de Arzúa. Home, festaza, festaza. Ademais, este ano creo que teñen ata récord de produtores ali participando. Cuidadiño. Queixo, É que queixo teñen tamén. falamos dunha feira, dunha festa importante. E quen foi ata lá? Pois Silda. É seguro que a moi lista probou máis de 2, de 3, de 4, de 5, de 6, de 7 queixos. Que lle gusta unha festa a Hilda, Unha festa do queixo de Arzúa. Hoxe vimos a unha das citas máis importantes desta fin de semana, Festa do Queixo de Arzúa, que ademais cumpre medio século. Acabamos de chegar e levamos xa 2 bolsas. O que pasa é que é moi difícil, porque tes tanta variedade, tanta variedade. Queixo entrarán a calquera hora do día. Pois sí, pero bueno, sobre todo un aperitivo así, ou incluso a hora de cenar faz un surtido de queixos, unha boa copiña de viño, é genial. Como vedes a feira este ano? Moi ben, moita xente, ademais está comprando, a xente está comprando. Hola Pilar, bueno, vémola que vai con flores, homenaxearon a Onxe, non? Sí, A ver, contenos por que lle fixeron un homenaxe. pois por facer o queixo e por ter unha queixería. Nunca pensei que me iban premiar, porque facía con interés da miña familia. Mais Pilar premiárona o ano que fai medio século da feira. Mira ti, que pouca vida había a primeira feira porque non era conocida. Mire agora. E mira agora o que hai na feira do queixo. Levamos cantidad. ¿Para dónde van todos estos queixos? Eses van para Venezuela, fíjate. Ah, mandádelos para. Sí, van a cruzar o Atlántico. Los quesos son de Arzúa, de Italia, de Cáceres, este también, este es de Galicia. Ah, que isto é internacional esta feira. Ah, sí, sí. Xa vichedes que na Festa do Queixo de Arzúa hai queixos de todos os xeitos, de todos os sabores e de todos os tamaños. Costa moito, Luisín, é unha preciosidade. Nunca estivera, sales mareada de tanto queixo, sales enqueixada. Aí está. Sodes amantes do queixo? Sí, si non, que facemos aquí? Claro, a xente que non lle gusta o queixo ten algo raro. A ver, a ver. Pica, ¿ves? O señor di que pica. El regusto, el regusto. A ver. El regusto. Ai, sí, notas na lengua. Claro, o regusto, por eso. Ao principio dis, non pica, despois No, dis, sí. pica un pouco, pero que senón non era picante. Este queixo que leva? Bueno, ahorita estás probando un queso azul con pistacho. Lo tenemos afinado también con arándanos. Y bueno, nuestra especialidad es quesos de cabra con diferentes sabores. Queda así como un regusto. Hai que lamber os beizos. Riquísimo, este é moi grande, Este 10 kilos de queixo, sí. Este dá para unha familia boa. Cal é o segredo deste queixo? Facelo ben, con cariño e moito amor. Miña namorada.